A produción de madeira de alto valor conséguese fundamentalmente facendo rareos e podas. A poda de calidade ten como obxectivo eliminar de maneira proporcionada as polas da árbore e así conseguir madeira sen nós. A poda, cando se fai de forma manual, é un traballo costoso que exixe moito esforzo. Por iso, na silvicultura moderna utilízanse ferramentas neumáticas que teñen altos rendementos e disminúen notablemente os custos e o esforzo do operario. Para conseguir o maior volume de madeira sen nós, a poda de calidade debe comenzar pronto, cando os verticilos sobre os que se asentan as polas teñen diámetros entre 10 e 12 centímetros. Trátase de concentrar os nós nun cilindro de 12 centímetros no interior da árbore. O grosor da pola debe ser inferior a 5 centímetros. Así, aseguramos un bo corte e unha boa cicatrización.